vamos a falar sobre o inicio de curso, do curso escolar, deste curso escolar 2012-2013. Quisiera comenzar dicindo que en Soutomaior este sábado escoitamos ao señor Feijó decir que Galiza non lle fallará ao Partido Popular. Nos queremos decir que Feijó sí que lle fallou a Galiza. E en concreto lle fallou a Galiza, por exemplo, no ámbito do ensino público. Comenzamos este curso coas aulas de preescolar na casa pechadas. Un programa pioneiro no ámbito da educación, no ámbito da educación dos máis cativos, este ano non poderá atender a nenos e a nenas. O programa preescolar na casa foi pechado por la desidia do señor Feijó e por a vontade do Partido Popular, que non ten interese por a educación pública e por a educación no ámbito rural. Comenzamos este curso con menos profesores nas aulas galegas. Comenzamos este curso con menos unidades públicas. No primeiro o señor Feijó, no 2009-2010, pecháronse 156 unidades públicas. No segundo curso, 79. No terceiro, 77. En este curso prevese, aínda espera dos datos definitivos, da orden de 145 unidades. O que dá un total de máis de 450 unidades de ensino público pechadas ou aulas. E tamén comenzamos este curso con menos bolsas para os estudiantes de formación profesional, con menos bolsas para estudiantes de linguas estranxeiras e con máis gasto para as familias. Este curso, as familias galegas terán que pagar da orden de entre 250 ou 300 euros máis polos libros de texto que nos 2009. Pero, a contra, o goberno galego gastará o mismo nas axudas para libros de texto. É dicir, este sistema é máis caro e deixa desatendidas a un tanto porcento moi elevado das familias galegas. Da orden do 40% das familias non terán ninguna axuda. E outro 60% terán unha axuda que non cubre o gasto dos libros de texto, que, como sabedes, é un gasto moi elevado. A maiores, o material escolar ve incrementado o IBE hasta o 21%, pensando en moitos casos do 8%, co cal as familias galegas hoxe mesmo enfrentanse a un gasto entre 500 e 600 euros. Non o que decimos dende aquí é que co sistema que existía no 2009, esas familias aforrarían polo menos da orden de 300 euros. É dicir, que a volta a escola sería a metade de precio do que vai a supoñer en este momento tan duro para as familias galegas. Tamén quisiera comentar a respecto do que nos entendemos que ese fracaso do señor Feijó para Galiza, os datos do paro, porque efectivamente hoxe nos atopamos que dende o período 2009 a 2012 o paro incrementouse no Estado español un 10%. O paro incrementouse en Galiza un 23%. Este aumento real do paro en Galiza, un 23% no período 2009-2012. Por iso que, aínda coñecendo os datos de hoxe, temos que facer un balance moi negativo de total e absoluto fracaso do goberno de Feijó a respecto da creación de emprego. E sobre estes dous temas tan importantes, educación, que é unha inversión de futuro, e emprego, que é a necesidade básica para poder vivir no país, agardamos que podamos debatir as forzas que estamos no Parlamento galego. De feito, quero comunicaros que hoxe mesmo a directora da campaña do Bloque Nacionalista Galego, Montse Prado, remetiu unha carta aos directores da campaña do Partido Popular e do Partido Socialista, na cal explicamos que a vontade democrática debe levar a confrontar ideas, a debatir de temas tan importantes como que vos acabo de sinalar, a educación dos niños e das nenas, a creación de emprego, a sanidade, calquera outro tema que a cidadanía quere saber exactamente cales son as posturas dos partidos políticos, e propónselle en esa carta que agora vos repartirán que efectivamente os directores de campaña teñan unha xuntanza para marcar os termos nos cales deben desenvolverse esos debates. Isto é consonante coa postura mantida polo Bloque Nacionalista Galego en anteriores campañas, nas que sempre, sempre demandamos ter debates,
Ter debates nos medios públicos, os medios públicos galegos deben estar ao servizo da cidadanía, deben ser medios públicos democráticos e, polo tanto, deben ser medios públicos que sirvan para mostrar as ideas, as posturas, as propostas que defenden os partidos políticos. De aí que se pida unha reunión das tres forzas que configuran o arco parlamentar galego para poder poñer sobre a mesa en que termos se van a desenvolver esos debates.